A partir de aí, comezarase a cobrar polo disco a un prezo d'1 euro. Obviamente os discos, para que non haxa persoas que sabemos que teñen 4 ou 5 que teñan un solo, pois vamoslle a poñer un custo razonable. A idea é que cada disco, que cada máquina que expenda o disco, que cada disco se pague o que costa o disco, que é sobre 0,40 euros, máis o que costa a amortización das citadas máquinas, non? E o mantemento das mesmas. Entón eu calculo que poderá estar en torno ao euro por disco. O Concello non descarta implantar a zona azul en máis rúas porque asegura hai demanda de comerciantes e particulares. Aínda así, segue mantendo a filosofía de ter zona azul só no centro. Hai algúns usuarios, en concreto particulares, que te paran na calle e aquí comentan que a zona azul que se debía estender a máis calles, pero a zona azul naceu para que o centro. En canto que te salas do centro, é dicir, algún solicitoume zona azul para o que é a parte ali onde están os xulgados, e máis onde está, claro, é que se hai que estender a zona azul a todo o Regueiriño, hai que estender a zona azul a Rúa B, hai que estender a zona azul, así xa non o damos feito cos medios que temos. Ese é o problema que hai, non?